Para nós, ofrecéronnos en moitas ocasións, dixéronnos hábilmente que por que non facíamos música, deixábamos de articular palabras, de expresarnos. Lévannoslo dicindo desde que temos 17 e 18 anos. Ofendéndonos porque piden o silencio. Contestoulles moi ben un día Isaac Díaz Pardo. Díxolles que a música, aínda que seña a propia do país e da terra, non ofende. A música púidose facer en tempos de Francia. Non, quero miralo. E o que podía por aquel entonces era a palabra, e abrir e decir, e sobre todo cando coa palabra se collen textos que expresan os sentimentos redondos e plenos. Nós, se non foramos galegos, seguro que non cantábamos. Se non estuveramos totalmente enamorados deste país, desta palabra, desta voz, tampouco. Entonces o que nos ofertaban era ir ao paro directamente. Entonces, pois non se modificou aquilo. Posiblemente, manexando algún instrumento, pois podíamos chegar a ser un intérprete lucido e ao mellor acadar algúns cartos, que tampouco é a nosa pretensión. A nosa pretensión, como todos cantos estiveron hoxe na mesa, como Alexandre Bóveda, é restaurar a verdade para que así se restaure a dignidade. Realmente, a verdade aínda está toda por dicir. A nosa historia aínda está ignorada. Temos que recuperar memorias pouquiño a pouco, días a días, a loumiño, recuperando das cunetas silencios. Fixádevos, en que país temos que andar e que se chama isto democracia? Cando nos puxeron na liberdade do precipicio da igualdade, cando a nosa lingua está ferida de morte, póñennos no precipicio da igualdade. Bueno, eu sumo as palabras todas que se dixeron aquí, evidentemente. Vimos aquí porque querémonos moito todos. Este sentimento de afecto, de amor, é extensible a todos os que estades aquí. É porque nos gusta cantar e dicir as cousas. Non pensedes que porque digamos estas palabras serias e firmes de poñer en tesitura a nosa cultura, a nosa voz, coa verba ergueita definitivamente, que podemos non saber cantarlle outros sentimentos afectivos, cuidado, non, non, non. Hoxe está aquí Pepe Neira Vilas e Anisia, autores os dous dun sentimento feito palabras, dun poema que escribiron hai tempo, de un canto precioso que o primeiro que sorprendeu foi a min, cando lin, chegaba a carta de Cuba e traía uns poemas moi bonitos, un era un canto de amor. Din que a música é universal e non é certo, din que a poesía é universal e a palabra tampouco é certo. Mirade, a emigración tampouco é universal. A nosa emigración ten unhas características propias das que nos temos que sentir orgullosos e honrados porque trouxeron moita bonanza e moita dimensión amplia da cultura, pero tamén trouxeron un sentimento afectivo na distancia, na ruptura, no sentimento de evocar, de soñar, de querer marchar da realidade porque a realidade pesábanos moito, de ter necesariamente que soñar todos os días. Este é un canto que supoño que executou coa mau Pepe Neira, pero co sentimento prestado de Anisia e compartido, e é un canto de amor dos máis fermosos que podedes escoitar, polo menos en canto a palabra. Eu tiven a osadía de poñerlle uns acordes pinchados nun pau a este poema fermoso. A música está malo, eh? Que te pero ti comiches unha. Eu tampouco. Eu sei que esas dúas pedras atoparon na carretera. Que lonxe estás, tanta terra entre nós dous. Peno dende que te fuches, ai amor, ai amor. Cando busco nos teus ollos, vagóame o corazón. Cantas cousas non pasaron. Ai amor, ai amor. Pasaron meses e anos e a mocedade pasou. Mido por noites o tempo. Ai amor, ai amor. Por ti agardo cada día ateigada de ilusión. Ven axiña volta a min, ai amor, ai amor. Ai amor, que lonxanía, que soedade, que dolor. Vivir sin ti non é vida. Ai amor, ai amor. Cartas van e cartas veñen e as palabras tinta son. Quero escoitar a túa voz. Ai amor.